Non sería xusto. Non sería xusto. Non sería xusto, verdade? Se non estamos en igualdade de condicións, non é posible avanzar. Este 8 de marzo, a nosa meta é a igualdade. Un día para recordar que cada día importa. Que cada paso é imprescindible para avanzar. Nunha educación sen estereotipos. Nunha representación equitativa nos postos de responsabilidade. Na presenza pública das nosas profesionais, na corresponsabilidade, nos coidados. No respeto, tamén nas redes sociais. A igualdade é a nosa meta. E só a acadaremos xuntas e xuntos, porque coa igualdade gañamos todas e todos. Este 8 de marzo e todos os días un paso máis preto da nosa meta. A igualdade é unha carreira de fondo na que non podemos dar ningún paso atrás. 8M, a nosa meta, a igualdade. Deputación de Pontevedra. Tendemos pontes.